No 2024 a provincia de Pontevedra recibiu 1,8 millóns de visitantes. O mellor ano turístico da historia da provincia de Pontevedra. Máis viaxeiros, un 10,5% por riba dos rexistrados no ano 23, máis turistas estranxeiros, un 3,5% superior ao ano pasado. O presidente da Deputación fala de datos inmellorables para as Rías Baixas, destacando o seu peso no conxunto de Galicia. Conseguimos convertirnos nun destino líder de Galicia en canto ao grado de ocupación media anual, cun aumento do 1,44%. Recibimos ao 34% dos visitantes que acudiron a Galicia. En total, procederon o 68% de España, e ao longo do ano mantivemos unha ocupación media de máis do 42%, o que permite situarnos, como vos dixen, na cabeza do liderado de ocupación hoteleira da nosa comunidade de Galicia. Tamén salientan os bons datos da rede de oficinas de Rías Baixas. Atenderon un total de 436.000 persoas, das que o 74% procedían de España, principalmente de Madrid, Cataluña e Vizcaya, e o 26% restante do estranxeiro de países como Portugal, Alemania e Francia. López di que hai que seguir avanzando e dando pasos para manter estes resultados nun sector que considera fundamental para a provincia. Nesta liña, di que o traballo a prol da desestacionalización comeza a dar resultados. E aí tamén estamos a recoller froitos, estamos vendo que nos visitan non só nesos 3 meses, senón que o visitante que ven ás Rías Baixas xa opta grazas aos produtos turísticos que lle ofrecemos e aos proxectos que poñemos en marcha a estadías durante outras épocas do ano, algo importantísimo para nós. E dentro de Rías Baixas, Sanxenxo volve ter nome propio. O Concello recibiu no 2024 779.000 viaxeiros, case un 3% máis que un ano antes. En tempada alta, de xuño a setembro, houbo máis de 532.000 visitantes, mentres que o resto do ano pernoctaron no municipio máis de 246.000 persoas.